O estudantado dos institutos do Carballiño clausuran as xornadas pola ciencia cunha exposición de experimentos. Rematan as obras de acondicionamento da área termal de Punxín, que abre as súas portas á tempada de verán. O templo da Veracruz énchese de luces e música nunha maridaxe que rende homenaxe a Antonio Palacios. A Asociación Festa do Viño Tinto de Cenlle organizou esta fin de semana a 12ª edición da Ruta das Adegas. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe facendo un repaso polas actividades que tiveron lugar esta pasada fin de semana. Tivo lugar o venres a clausura das xornadas pola ciencia dos centros educativos Chamos o Lamas e IES número 1. Así, os mozos expuxeron os seus experimentos na Praza Maior. A segunda edición das Xornadas pola Ciencia no Carballiño acaba de rematar nos institutos Chamos o Lamas e IES número 1. O estudantado foi o protagonista coa elaboración dos seus traballos experimentais. O Concello amosou o apoio institucional a esta iniciativa, na que participaron un cento de estudantes dos dous centros. O pasado venres foi a clausura e o alumnado expuxo na Praza Maior os inventos, xogos e experimentos para que a veciñanza puidese interactuar con eles. A idea deste proxecto é sacar a ciencia fora das aulas para que poida chegar a todo o mundo. O segundo ano que facemos Semana da Ciencia e Feira Científica. A idea é sacar a ciencia non solo que non se solo se estudie ciencia nos centros educativos, sino sacala á rúa e que o alumnado participe explicando un montón de actividades que facemos durante o curso e, eso, que poda chegar a todo o mundo, non? Pois eu creo que un pouco falando en quedanza entre profes e os equipos directivos, tirando un poquinho desta proposta, tanto do número 1 como do Chamos o Lamas, e, un pouco de forma voluntaria, pero poñendo un poquinho da nosa parte. É o segundo ano que facemos, e a idea é que isto, se vai ben, se siga mantendo, porque é unha actividade que pensamos que é moi interesante, non? Para os mozos é unha experiencia interesante na que aprenden ao mesmo tempo que se divirten descubrindo novas funcionalidades da física e a química. Me parece bien, me parece educativa, me parece que se aprenden cosas nuevas y yo lo veo muy interesante, desde ciencia, tecnología, yo lo veo muy interesante. Pues nosotros de un dron que montamos en clases como proyecto de evaluación y teníamos pensado volar. Aquí estamos volando con simulador por precauciones de vuelo y que no podemos, pero... Por seguridad. E tamén estivemos esta fin de semana na área termal de Punxín. Despois das obras de acondicionamento que se levaron a cabo, acaba de abrir as súas portas a tempada de verán. O Concello de Punxín renovou nos últimos meses as súas instalacións termais do Bañiño, facendo esta fin de semana a apertura da tempada primavera-verán. A zona termal ao aire libre, situada na beira do Barbantiño, precisaba unha importante intervención para ofrecer aos usuarios un servizo máis completo e con maior seguridade. Entre as melloras fixeron unha dotación de vestiarios e acondicionamento da área recreativa que rodea as dúas piscinas, co fin de superar a inclinación do terreo. A zona termal do Bañiño de Punxín conta con augas a 27 graus de temperatura. Para o municipio, para o Concello é un éxito outra vez, levamos invertido bastante diñeiro porque é o Concello de Punxín, temos ademais en carteira nos próximos meses a invertir 300.000 euros, que é unha cantidad moi importante, vamos mellorar todavía estas instalacións, vamos a adaptalas para que sea máis fácil o acceso, queremos facer un complejo realmente importante, xo é, pero vámoslo mellorar e seguro que vai ser beneficioso para toda a xente que queira acercarse a Punxín. Ben, isto xa parte de fai anos que se ven traballando por compañeiros da corporación anteriores e vanse cubrindo metas. Agora, neste momento, a corporación actual tócalle, xa se abriu esta instalación o ano pasado,
tócalle seguir continuar, que a labor continuamente, pois a xente que vai chegando ás corporacións a axudar para que este continúe, vamos a milloralo e seguiremos millorando. Faltanos un puente que nos cruce aquí o río, pero creo que vamos, co esfuerzo de todos, vamos a intentar recuperar ese proxecto e seguirá seguramente todas as corporacións que veñan traballando, porque este é un sitio maravilloso que Punxín merece e todos os que queiran vir por aquí. Todos quixeron convidar a que a xente se anime a desfrutar deste espazo termal e recreativo, que abre as súas portas á comarca e a todos os visitantes que queiran achegarse, cunha gran variedade de servizos. Son Monse, a xerenta deste maravilloso lugar. Invito-vos a todos vos que veñades aquí a disfrutar das augas termais, que son as millores do Ayuntamiento e casi da provincia. Espero tratarvos da mellor forma posible a todos vos e que disfrutedes deste paraíso e de visitar o pueblo, os paseos e todo, e que pasedes da mellor forma posible todos. Convidarvos a todos de que veñades aquí a tomar algo aquí onde a Monse e disfrutar das aguas termais e disfrutedes un pouquiño do entorno do Barbantiño e do patrimonio de Punxín. Simplemente invitar a todos os veciños, a toda a xente do contorno, a todos que queiran acercarse a este espacio natural increíble, que seguro que lle vai a gustar a todo o mundo. Sei que van a ter a mellor atención por parte de Monse e a todas as persoas que a acompañan. Agradecer a Monse que se decidiu por rexentar este ano, porque realmente pois non é fácil poñerse a levar todo este tema. A todos os veciños, por supuesto a Eulogio, porque é un concelleiro que foi concelleiro e conoce moi ben isto, nos acompaña en todo, nos asesora, e agradecerlle moito a súa presencia. Quedades todos invitados a Punxín, ás termas, a disfrutar, que é o máis importante, e sobre todo, pois eso, a conocer un concello que é pouco conocido, pero é un concello extraordinario. Todos a Punxín. E tamén continuaron as actividades dentro do ano Palacios, en homenaxe a Antonio Palacios, o arquitecto da Veracruz. Así, o templo acolleu unha maridaxe de imaxe e sonido sobre as súas pedras. O Templo da Veracruz dentro do programa Atlas Palacios que está a desenvolver o Concello do Carballiño con motivo do 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios, acolleu unha nova actividade o pasado venres. O que estamos celebrando ahora mismo é o 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios, que é un evento que está facendo agromar eventos de homenaxe e de reivindicación da súa figura e da súa obra en moitos puntos de España, pero de maneira moi especial en Madrid e en Galicia. Con respecto a este proxecto que presentamos hoxe aquí, digamos que é un evento dual porque enlazamos a celebración deste 150 aniversario co primeiro centenario do edificio Círculo de Belas Artes de Madrid en 2026 e por iso se chama Atlas Palacios 2024-2026. Este novo evento comezou cunha conferencia do autor do proxecto Atlas Palacios, Xosé Manuel Mouriño, seguida dunha instalación audiovisual efémera na arquitectura interior, que estivo maridada cun recital da Coral Polifónica do Casino. Trátase dunha maridaxe entre imaxe e sonido que potencian a cabida cultural dun templo, no que se crea sinerxia coa súa tradición relixiosa. E de novo, todo un éxito de participación na Feira do Viño Tinto de Cenlle. Así, a 12ª edición da Ruta das Adegas abriu este ano con 6 bodegas participantes. A Asociación Festa do Viño Tinto de Cenlle organizou esta fin de semana a 13ª edición da Festa do Viño e a 12ª edición da Ruta das Adegas. O pregón foi a cargo de Manuel García Montero. O domingo, a partir das 11 da mañá, abriuse un novo percorrido polas adegas coa música da banda Castro Bello, ao que seguiu a inauguración da exposición de maquinaria agrícola e a concentración de tractores históricos. A partir das 2:30 da tarde, tivo lugar unha comida popular.
Este fin de semana temos a Festa do Viño, cunha ruta de adegas que empezou ayer ás 7:30 da tarde co pregón a cargo de don Manuel García Carrasco. Bueno, houve uns tratores históricos e hoxe pois temos a ruta das adegas outra vez e terminaremos cunha xuntanza comendo todos os veciños e xente achegada. Pois isto empezou fai 16 anos con Manuel García Montero, que foi o antigo alcalde de aquí, foi durante 40 anos alcalde de Ceñe. Ele empezou cunha festa que se facía no cole, cunha comida para todos os veciños, donde se levaban os viños. E fai 12 anos, pois xa empezaron tamén ca ruta das adegas, donde percorremos todas as adegas. Este ano abriron as súas portas 6 adegas. A afluencia foi moi similar a outros anos, contando cun gran número de asistentes. Algunhas das bodegas xa son tradicionais neste evento e algún abriu por primeira vez este ano. Todos destacan a boa acollida e o bo ambiente entre a xente. Isto xa leva bastantes anos. Eu é a primeira vez que abro, porque coincidiu así este ano. E, bueno, fixen o intento e, ao final, din resolto o problema e abrín. Ainda non tiño a bodega rematada, pero, eso. E a bodega, pois, viño daqui, prácticamente é o tinto e blanco. Tinto de Mencía e de Garnacha, e o blanco de Treixadura e Jerez, que é o que hai máis ou menos en todas as bodegas aquí do pueblo. Pois nada, estamos aquí en Ceñe na festa do viño. Non chamamos festa do viño tinto, pero bueno, tamén temos blanco e tinto para que queda tomar. Comento vos de que a adega nosa levamos abertos case todo sempre. Empezamos a embotellar o ano 2012. Temos 5 variedades de viño diferentes, temos 3 blancos e 2 tintos. E bueno, estamos intentando que o mercado sea ben recibido. Vamos á festa, foi unha iniciativa que se fixo no ano 2005, foi como unha pequena concentración de adegas que vamos a facer unha comida popular aí á plaza. Despois, 8 anos despois, pensamos de que sería moito máis bonito abrir as adegas e tomar o viño nas adegas. E foi un éxito, o sea que cada vez que abrimos as adegas, a xente, neste caso este ano, somos 6 adegas abertas, a xente compra a copa, lleva os tiques e pasean polo pueblo abaixo con música de charanga, animando a festa, tomando un viño dentro da adega e cos seus pinchos correspondientes para que o viño caiga mellor. Nos, xa era de meus pais, sempre fomos viticultores, xa levamos abrindo para a festa esta do viño pois sobre 9 anos. Nós temos blanco e tinto, traballamos en blanco con Treixadura e Loureira e en tinto con Caíño, Cabernet e Tempranillo. Esta é unha iniciativa moi boa, máis que nada para que veña, é unha festa que cada ano ten máis xente, e xente que ven ao pueblo, xente que proba os nosos viños, e polo menos son 2 días de festa que facemos unha actividade para que a xente disfrute. E hoxe en día 3 de xuño é o Día Mundial da Bicicleta. Ten a finalidade de visibilizar a importancia dun medio de transporte ecolóxico e saudable. O seu uso contribúe a paliar a crisis do mundo actual pola contaminación e o cambio climático que está a vivir o planeta. A bicicleta xurdiu a mediados do século XIX como resultado dunha serie de intentos fallidos de inventar un vehículo innovador, dando lugar a este maravilloso medio de transporte. Máis tarde inventáronse outras bicicletas que se mantiveron rudimentarias ata 1861, cando surxiu a idea de colocar os pedais dianteiros. Aínda que isto non era o ideal, serviu para dar o primeiro paso á bicicleta actual. En canto á previsión meteorolóxica para mañá martes, seguiremos con estabilidade no Carballiño, 11 graus de mínima e ata 30 de máxima. Na capital do Ribeiro, 13 graus de mínima e 33 de máxima.
Isto foi todo por hoxe. Recordamos de que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que a farmacia de Garda será de Jesús Fontaíñas Lastra na avenida Castelao número 35. Nos volvemos de novo mañá martes con máis información. Pasen moi boa noite. O estudantado dos institutos do Carballiño clausuran as xornadas pola ciencia cunha exposición de experimentos. Rematan as obras de acondicionamento da área termal de Punxín que abre as súas portas á tempada de verán. O templo da Veracruz énchese de luces e música nunha maridaxe que rende homenaxe a Antonio Palacios. A Asociación Festa do Viño Tinto de Cenlle organizou esta fin de semana a 12ª edición da Ruta das Adegas.